Imos xa acabar con la Lincero Bergantiños 2, onde houve un dos golazos da xornada. Igual non foi este de... Josiño, un pouco de colaboración do portiro do Lalín, ese bote e a pelota que acaba entrando paseniñamente na porta de Marcos Macía. O golazo é este, Óscar. Sí, auténtico golazo. Dende 40 metros, o propio Josiño que ve o porteiro adiantado. Están ben contados os metros. Máis ou menos. Máis ou menos, poden ser 35, entón. Igual máis, Si, sí, ten pinta de que son 40. Estaba en diagonal. Sí, sí, sí. Pouco por diante do centro do campo. O golazo marcado por Josiño. E o Lalín, curioso, leva 7 partidos na casa e só marcou un gol como local. Esa é a razón. Claro, da que... É que así non se pode. Non sume puntos. E destacamos estas 3 oportunidades, sobre todo. Fíxate nesta última, coa subida final do partido, foi a última ocasión. E a desesperación... dos xogadores do Lalín.